De novo, amiguiñas e amiguiños. Xa estamos aquí outra vez para contarvos a outra fermosa historia. O conto chámase Avós e desta vez os meus axudantes especiais son Lucía Torrado, Eva Montes e Hugo Ríos, da clase de terceiro B. Moitas grazas pola vosa axuda. Agardamos que vos guste tanto coma a nós. Unha aperta forte. Vémonos! Avós. Unha tardiña de primavera estaba a avó traballando na horta cando viu chegar un coche que anunciaba: Esta noite haberá festa no campo da feira. Vinde todos a bailar cos mellores músicos do país. Oiches, Manuela, esta noite temos baile. Oi, Manuel, pero eu non vou, xa non che sou unha nena para andar de festas. O avó calou. Mirou para o sol, que estaba a piques de se deitar tras os montes, e agachouse a coller unha margarida que medraba entre a herba. Despois foi onde a súa muller, deulle a flor e dixo: Pero ti es moi feitiña, Manuela, ti es tan feitiña coma o sol. A avoa sorriu e foise mirar no espello. Non, eu son fea como unha galiña sen plumas. Dixo ela prendendo a margarida no pelo. Non digas iso, muller, ti es feitiña coma o sol. E fai o favor de apurar, que temos que ir bailar. A avoa foi ao baño e dunha bolsa sacou un lapis. Que vas facer con ese lapis? Preguntou o avó. Vou pintar os ollos, que os teño tristes como unha noite sen lúa. Non digas iso, muller, ti es feitiña como o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite. E fai o favor de apurar, que temos que ir bailar. A avoa sorriu e colleu un pincel. Que vas facer con ese pincel? Vou pintar as pestans, que as teño curtas como unas patas de unha mosca. Non digas iso, muller, ti es feitiña coma o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite e as túas pestañas curtas como a herba recén segada. E fai o favor de apurar, que temos que ir bailar. A avoa volveu sorrir e colleu un bote do estante. Que vas facer con ese bote? Voume dar crema na pel, que a teño engurrada como un figo paso. Non digas iso, muller, ti es feitiña como o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite, as túas pestañas curtas como a herba recén segada e a túa pel engurrada como as noces dunha torta. E fai o favor de apurar, que temos que ir bailar. A avoa volveu sorrir, deixou o bote e colleu unha barra de beizos. Que vas facer con esa barra? Vou dar brillo aos beizos, que os teño secos como a terra dos camiños. Non digas iso, muller, ti es feitiña como o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite, as túas pastanas curtas como a herba recén segada, a túa pel engurrada como as noces dunha torta e os teus beizos secos como a area do deserto. E fai o favor de apurar, que temos que ir bailar. A avoa sorriu, foi á mesa de noite e sacou un frasco do caixón. Que vas facer con ese frasco? Vou tinguir o pelo, que o teño cincento como un neboeiro. Non digas iso, muller, ti es feitiña coma o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite, as túas pestañas curtas como a herba recén segada, a túa pel engurrada como as noces dunha torta, os teus beizos secos como a area do deserto e o teu pelo branco como unha nube de verán. E fai o favor de apurar, que temos que ir bailar. A avoa sorriu e foi coller unha saia do armario. Que vas facer con esa saia? Vou agachar estas pernas fracas que semellan agullas de calcetar. Non digas iso, muller, ti es feitiña como o sol, cos teus ollos tristes como as estrelas da noite, as túas pestañas curtas como a herba recén segada, a túa pel engurrada como as noces dunha torta, os teus beizos secos como a area do deserto, o teu pelo branco como unha nube de verán e as túas pestanas fracas como as dunha andoriña. E fai o favor de apurar, que temos que ir bailar. A avoa colgou a saia, foi lavar a cara e sorriu diante do espello. Despois colliuse do brazo do seu home e os dous marcharon cara ao baile. Cando chegaron, os músicos xa estaban tocando no palco e a xente toda estaba bailando. O avó colleu a avoa pola cintura e puxéronse a bailar. Logo mirou moi fondo nos ollos dela e díxolle: Manuela, tes os ollos tristes e fermosos, coma as estrelas da noite. Entón a avoa mirou nos ollos do seu home e viu que tamén el tiña os ollos tristes como as estrelas da noite e as pestanas curtas como a herba recén segada e a pel esburrada como as noces dunha torta, os beizos secos como a area do deserto e o pelo branco como unha neve de verán e as pernas fracas como as dunha andoriña. A avoa agachouse a coller unha margarida do chan, prendeuna no chaleco do seu home e acochouse contra o seu peito. Logo mirou cara ao ceo, volveu mirar nos ollos do avó e sen deixar de bailar díxolle: Manuel, ti es tan feitiño como a lúa.